Claro do Bosque, de Mónica Hughes. Érase unha vez un grupo de nenos e de nenas aventureiros que escaparon do castelo da ignorancia tan rápida como permitía os seus pés. A noite veuselles encima, cos seus sons aterradores e as misteriosas formas fantasmagóricas, e acháronse no medio dun bosque oscuro. A non poder ver cara donde ían, abrazáronse para darse calor e protección, e así permanecieron ata o amencer. Cando saía o sol, os nenos viron con sorpresa que se atoparon un claro do que partían tantos carreiros en direccións diferentes, que era casi imposible contalos. Os carreiros tiñan moitas curvas, de forma que non podían saber o que había ao final. Solamente podían imaginarlos. Eu irei por este lado, dixo un raparigo, e tomou un dos carreiros. Pronto chegou a unha cidade medieval, de altas murallas e gallardetes ao vento. Atravesou valerosamente a súa gran porta de entrada. En aquel lugar correu grandes aventuras. Este carreiro parece interesante, dixo unha nena. Non podo imaginar o que hai á volta da curva. Por iso, partiu noutra dirección e pronto se atopou nunha nave espacial, vendo como o sistema solar se facía máis pequeno a medida que a nave avanzaba cara ao centro da galaxia. Eu quero atopar unha espada máxica coa que vencer o xigante malvado que nos tivo tanto tempo prisioneiros, exclamou un neno. Eu tamén, e ambos tomaron outro carreiro. Pensando dar batalla pol malvado xigante. Gustaríame ver o mundo entero, coñecer todos os países e os seus povos, escoitar os seus idiomas e xogar cos seus nenos. Eu necesito saber como funciona o mundo. Por que caen as follas ao chan mentres que as estrelas permanecen no ceo? ¡Quiero saberlo todo! Pronto se fueron todos sus nenos, excepto una nena pequeña. Miró alrededor del claro soleado y los diferentes carreiros, unos ahora explorados y otros esperando a que lleguen a tope o que se oculta detrás de sus recodos. Puxo a súa man sobre a suave cortiza dunha árbore, dicindo en voz alta: "Este lugar é máxico. Deseso saber como se chama." E o claro do bosque contestoulle: "O meu nome é Biblioteca."